A Deputación presentou este martes en Monforte o plan único para as comarcas de Lemos, Chantada e Aulloa da mando deputado de Relacións Institucionais Álvaro Santo Ramos. Ao acto asistiron tanto representantes municipais dos concellos da zona como os concelleiros do PSDG. En total son 4,5 millóns de euros para os 14 concellos destas tres comarcas. Co plan único 2018, o goberno da Deputación achega aos 14.000 veciños dos tres concellos que forman parte da comarca de Chantada, Carballedo, Chantada e Taboada, un millón de euros. Son preto de 800.000 euros para 14 obras de mellora de servizos públicos municipais, 79.000 euros para atender a maiores, financiando 8.130 horas de servizo a domicilio a persoas non dependentes. 170.000 euros para a xeración de oito novos empregos nos propios municipios co dobre objetivo de reforzar as prestacións públicas nas entidades locais. Máis de 15.000 euros para o desenvolvemento de tres citas turísticas. 8.000 euros para 2 actividades culturais, outros 8.000 para iniciativas deportivas e 15.000 para facilitar trámites cos concellos a través da e-administración. Por Concellos, Chantada percibe 454.672 euros, Taboada 319.420 e Carballedo 311.352.